Transcorridos os primeiros 100 días de goberno, o exalcalde de Ribeira quixo saír ao paso das acusacións do actual executivo, defendendo a súa xestión en materia económica. Manuel Ruiz explicou que o seu goberno deixou consignadas partidas por valor de 21 millóns de euros para executar todas as obras previstas en Ribeira ata finais de 2025. Destacou os preto de 10 millóns de euros as obras incluídas nos fondos Next Generation, os 4 millóns de Adusi, os 2 millóns e medio de euros para o polígono ou as obras do pós-2023. A totalidade das obras que van a facer hasta finales do ano 25 son obras que deixou consignadas con cartos no Concello o anterior goberno. E vamos a desgranalas, porque todos os datos que dou no momento que colguen na web do Concello os presupuestos deste ano poderán comprobalos calquer veciño. O exalcalde e actual senador quixo deterse tamén nas cifras de débeda, aclarando que no momento da súa marcha era de 11 millóns e medio de euros, contía que a día de hoxe incrementouse ata os 13 millóns. A deuda en estes 100 días se incrementou en 1.200.000 euros. Que ademais aplaudimos. Por qué? Porque foron, basicamente, para poñer o 20% dos fondos europeos, que, como ya decía, o 80% nos veñen de fora, foron para as obras do auditorio vello para poder trasladarse, foron para complementar a anualidade de o módulo coberto de atletismo ou a segunda anualidade da biblioteca. Por lo tanto, esa deuda, moitos destas cousas se poderían pagar de outra forma, ca que estamos de acordo porque é unha deuda produtiva, a generou o goberno actual. Por lo tanto, xa non son 13 millóns, son pouco máis de 11 millóns, pero vayamos ao dato verdadeiramente importante. É que data de cando quen está falando o alcalde de Ribeira era o diputado encargado da Diputación e creou unhas axudas que eran o PAI e o PAS para axudar as deudas do Concello. Esas deudas ou esas axudas da Diputación se acercan aos 2 millóns de euros, pero non hai que devolvelas. Por lo tanto, inda que figuran en deuda, non hai que devolver eses 2 millóns de euros.